Traballadores e traballadoras do Centro de Saúde de Ribeira concentráronse esta mañá ás portas do centro en protesta pola falta de medios e recursos na atención primaria. Esta concentración, que se repite cada venres, está enmarcada nunha serie de protestas que se realizan en todos os centros de saúde de Galicia. Profesionais do Centro de Saúde de Ribeira secundaron esta mañá as protestas que se realizan en toda Galicia semanalmente dende hai 2 meses, en protesta pola falta de recursos humanos e materiais na atención primaria. As manifestacións que deron comezo na cidade de Vigo reproducense cada semana nos centros de saúde de toda Galicia. Esta mañá acompañamos os traballadores e traballadoras do Centro de Saúde de Ribeira. Todos estes recortes que está tendo a sanidade pública, polas aglomeracións que temos nas consultas para atender os pacientes, os médicos só teñen 3 minutos para atender os pacientes e cada día a demanda dos usuarios é maior, cando hai vacacións dos médicos e dos profesionales sanitarios e non sanitarios e non se sustituye ao 100%, co cual a carga de traballo é maior para os outros compañeros porque teñen que asumir a lista de pacientes que teñen para ese día. Cada vez se está facendo recortes encubertos, estamos vendo a través de na sanidade pública e queremos que eso todo se pare. Cada vez máis carga de traballo porque nos cargan a primaria con cousas que antes se facían especializadas sin ninguna contraprestación nin de sustitucións, sempre temos problemas para eso. Entón, eso está perxudicando a atención dos usuarios, que é o máis importante, porque os usuarios non están ben atendidos debido á carga asistencial que temos os profesionales e queremos que con todo eso se acabe. O Consello da Xunta aprobaba onte o decreto de oferta pública de emprego correspondente á sanidade pública, que será de 1.314 prazas de diversas categorías de persoal estatutario do Servizo Galego de Saúde, unha oferta na que se recollen 332 prazas de persoal licenciado sanitario, das que 200 corresponden a médicos de familia e 35 pediatras de atención primaria. Porén, os traballadores destacan que hai máis necesidades, tamén faltan medios. Facer moitas máis cousas, crear plazas moi ben, sustituir a xente tamén moi ben, pero facer outras moitas máis cousas que teñen que contar cos profesionales á hora de sacar os novos proxectos, os novos programas, hai que contar cos profesionales para saber o que podemos facer e non, e os medios sobre todo. Non temos a veces unha fotocopiadora recente que nos facilite, unha impresora que nos facilite o traballo, é que son moitas deficiencias. Entón, ou nos apoyan na nosa labor asistencial con medios, con recursos, ou senón non se pode facer un traballo de calidad para os usuarios. Traballadores da sanidade galega destacan que a atención primaria vai en declive dende hai varios anos, unha situación da que os pacientes non son plenamente conscientes, porque médicos, enfermeiros e outros traballadores da sanidade fan un sobreesforzo para poder atendelos da mellor maneira posible. A primaria está en declive desde fai moitos anos, porque non se puxeron os medios nin os recursos para que a primaria faga unha labor como ten que facer de cercanía ao paciente, de atender ao paciente con calidade, porque estamos moitas veces atendendo ao paciente con mínimos de personal e non é unha labor de calidad. Non é atender para que a xente non haya calle, é que atender de calidad, porque estamos atendendo problemáticas, pacientes que están sufrindo, que están tendo necesidades, que teñen moitas problemáticas de saúde, moitas problemáticas sociales, e hai recortes a nivel sanitario, a nivel social, moitas veces que os pacientes non son conscientes deses recortes e que sufrimos os profesionales, porque o paciente non se vai para a súa casa sin atender, pero non se atende como deberá ser. As concentracións repetiránse o próximo venres ás 12. Tamén convidan os pacientes a asistir.